as fiestras, porque normalmente témolas bastante pechadas. E decidimos abrilas porque nos invitaron a abrilas este ano as persoas que organizan todos os anos o Día de Rosalía, que xa parece que é unha tradición, aínda que non hai moito tempo que se fai. Entonces, hoxe imos abrir as fiestras a Rosalía, e como temos moita gracia, imos cantar e máis recitar moitos poemas de Rosalía no día de hoxe para fixar a nosa palabra, a nosa lingua. Eu creo Somos Mentía e Tania e imos ler De quen soi a miña tea de Rosalía de Castro. De tin soi a miña tea, sembrei soia o meu naval, soia vou por leña ao monte, soia vejo arder no lar, nin na fonte nin no prado, así morra coa carraxe. El non ha de virme erguer, el xa non me pousará. Que tristeza, o vento soa, canta o grilo ao seu compás. Ferve o pote, mais, meu caldo, soiña tei de cear. Cala, rula, os teus arrulos, ganas de morrer me dan. Cala, grilo, que si cantas, sinto negra soi das. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña que pasache, con ela as ondas do mar. Anduriña, voa, voa, ven e dime onde está. Ola, nós somos Carla e Lucía e imos a interpretar a primeira parte do poema Xan de Rosalía de Castro. Xan vai coller leña ao monte, Xan vai a compoñer textos, Xan vai a podar as viñas, Xan vai a apañar o esterco, e logo polo muíño, e trae o estrume ao cortello, e vai á fonte por auga, e vai á misa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un xan completo. Desos que a cada muller lle conviña un por menos. Pero cando un busca un Xan, case sempre atopa un Pedro. Imos ler a segunda parte do poema Xan. Pepa, a perdurar a Pepa, muller do Xan que sabemos, mentras seu home traballa, ela lava os pés no rego, catalla as pulgas ao gato, peitea os longos cabelos, bótalle millo ás galiñas, marmura co irmán do crego, mira se hai ovos no Miño, Bota un ollo os manzanceiros e lambe o nata do leite. E si pode, bota un neto ca comadre, que agachado traino embaixo do mancelo. E cando Xan pola noite chega cansado ao convento, ela xa o espera entre as mantas, e ao velo entrar, dille que: Por Dios, non vallides moito, que me estou mesmo morrendo. Pois que tes, miña mulleriña? Que hei de ter? Deita eses nenos, que esta madre roe en min, cal roe un can nun codero, e o can guadrá comigo nos terrores do cemiterio. Pois miña Pepa, toma un trago de resolo que aquí teño, e durme, mulleriña, durme, mentras o meniño teño. De bágoas enchen os ollos de Xan ao ver tales feitos. Mas non temas, que ante mil non hai máis que un anxo ante os demos. Non hai máis que un atormentado ante mil que dan tormentos. Bueno, primeiro. Vale. Bueno, baixar, Bueno, pois. Adiós tamén pelixía, adiós forza intra eficaz. Rosario, por favor.